I put them all equal. So, and you O don't... feito de traballar con elas e quitarlles os atributos de casta nas miñas fotografías e que todas parezcan iguais, non se pode identificar a que clase pertence cada unha, gustoulles moitos a elas o ser fotografadas. Tamén me gustaba moito traballar dende o punto de vista da periferia, de romper o concepto occidental do que está de moda ou do concepto de beleza que está referido á xuventude. Parece que aquí o único que apreciamos é que a xente sea nova e bonita e o único concepto que se vende. A min xa me ten farta. Creo que hai beleza na senectude, creo que a xente ancía ten unha sabiduría e ten unha experiencia que non aportan os modelos máis xóvenes e por eso tamén me gustou traballar sobre todo sobre a feminidade en xeral, distintos conceptos que non son os habituais.